1963 para conmemorar a edición do primeiro libro que se considera o inicio do rexurdimento galego, Cantares Galegos de Rosalía de Castro. A Real Academia Galega iniciou a xeira de facer todos os anos un día dedicado ás letras galegas, conmemorar a un escritor galego que fose importante na literatura galega. O primeiro ano dedicouse, como era natural, a Rosalía de Castro. Desde esa data vense dedicando todos os anos a un escritor que teña por lo menos 10 anos despois do seu pasamento. Este ano dedicouse a Álvaro Cunqueiro, xa fai 10 anos que morreu. Foi un home nado en Mondoñedo, na provincia de Lugo, morreu en Vigo, como digo, fai 10 anos. Pódese considerar como unha das meirandes figuras da literatura galega contemporánea, tanto polo seu teatro, como pola súa poesía, como sobre todo por a súa narrativa, é dicir, a novela, onde fixo gala dunha gran imaginación. Para conmemorar este ano, ese día dedicado a Álvaro Cunqueiro, trouxemos por Euskadi varias asociacións culturais e casas de Galicia, a Uxío Boneira, que teñen ustedes aquí diante, que é un home, un gran escritor galego nacido en Parada de Moreda no ano 30 en Caurel, e que leva desde os anos 50 dedicándose á literatura galega. O seu primeiro libro titúlase Os Eidos. Máis tarde publicou Os Eidos 2, algúns outros libros de poemas como Muller pro lonxe. Agora está a punto de salir Tempo de Lexía, e tamén un libriño de contos para nenos que se titula O Cubil de Serraín. Realmente non vou a facer unha louvanza de Uxío Boneira, máis ben, sin embargo, decir que o seu libro Os Eidos, publicado nos anos 50, iniciou un cambio radical na literatura galega contemporánea, porque é un libro que está xunguido á experiencia vivida en contacto ca terra. Os galegos xa sabemos todos que temos un gran sentido do xunguimento ca nosa terra, e que precisamente cando a perdemos desenrolase dentro de nós un sentimento que lle chamamos a saudade, que supón a perda do arraigo vital con ela. É que vulgarmente a xente chama de morriña, pero que en realidade debía ser algo moito máis fondo, que se recibe o nome de saudade. Pois iso precisamente é o que aparece no libro Os Eidos, con que se iniciou Uxío Boneira na literatura galega, na poesía galega. El vai nos a dar un pequeno recital, tanto un pouco da súa poesía, como sobre todo de unha serie de poetas contemporáneos galegos e do propio Álvaro Cunqueiro. Sin máis, cedo a palabra a Uxío Boneira, que realmente o chamamos para que hoxe nos agasallara cas súas verbas. Moitas gracias, e podes comenzar cando queiras. Xa que as letras galegas, o Día das Letras Galegas se conmemora en recordo da publicación do primeiro libro de Rosalía, Cantares Galegos, vamos a comenzar por ese principio da poesía galega moderna, que foi Rosalía. Vamos entrar nas letras galegas polo noso máximo representante, que foi aquela muller que pasa ao redor de mí. Que pasa? Que eu non o sei. Teño medo dunha cousa que vive e que non se ve. Teño medo á desgracia traidora que ven e que nunca se sabe onde ven. A man nerviosa, as entrañas, sentindo como loitan en singual batalla, inmortales deseios que atormentan e rencores que matan. Mollo na propia sangre a dura bruma, rompendo a vena hinchada,
E escribo, para que? Volvede ao máis fondo da chalma tempestosas imaxes. Ide a morar cas mortas de relembranza. Que a man temblorosa no papel so escriba palabras e palabras. Da idea, a forma inmaculada e pura, onde quedou velada? Vamos ver unos poemas de Rosalía sobre migración. Venderon os bois, venderon as vacas o pote do caldo e a manta da cama, venderon o carro as leiras, deixaron o sollo ca roupa vestida. El que recolle os pensamentos dun emigrante antes de partir. Cando ninguén nos mira, atento o marmurío da chauga que cae e exhala sordamente tristísimos suspiros. Van deixar a pátria, forzoso máis supremo sacrificio. A miseria está negra en torno deles hai. E adiante está o abismo. E hai que recoller os emigrantes no porto da Coruña. Claro, estas son visións do pasado. Pero como Rosalía é un poeta tan intenso, non deixan de ser actuales. Están esperando para partir. O mar castiga bravamente as penas e contra as bandas do vapor se rompen as gritadas ondas do cántaro salombre. Chidan as gaivotas a la lonxe, moi lonxe, na plácida ribeira solitaria que convida ao descanso. Amores, humanos seres, a compauta línea, brila o sol, adiántase e retórcese, máis preto e lentamente as curvas sigue do murallón antigo do parrote. O corazón apértase de angustia, oínse risas, xuramentos se oen e as blasfemias se xuntan cos suspiros. A onde van eses homes? Dentro dun mes, no cemiterio inmenso lavana unos bosques, ir a ver que foi deles. No eterno olvido para sempre dorme. Probes nais que os criaron, e as que os agarran amorosas. Probes. Ánimo, compañero, toda terra dos homes, ya que el que nunca viu máis que a propia ignorancia o consome. Ánimo, a quen segunda que o axuda. E aunque agora vamos de Galicia lonxe, desde que tornemos o que medran os robles. Mañán é día grande, amar amigos, mañán. Dios nos aconche. No sembrante alegría, no corazón o esforzo, e a campana armoniosa da esperanza lonxe. Tocando amor, este baile e aquel baile,
e todos se van. Galicia sin homes quedas que te podan traballar, tes en cambio orfos e orfas e campos de soledad e nais que non tenen fillos e fillos, que non tenen pais e tres corazóns que sofren longas ausencias mortas, viudas de vivos muertos que ninguén consolará. É tremenda Rosalía. Vamos a ver outros poetas do seu tempo. Algo previo que eu quería decir diante, pero quixen empezar por ela, que por algo, en fin, as letras galegas se celebran en homenaxe ao día que saliu o primeiro libro seu, e tamén por ser o máximo representante das nosas letras, e incluso unha figura que xa rebasa o literario, é como a imaxe de Galicia, non? Pero, en fin, un pouco antes da Rosalía xa había un poeta, Manuel Pintos, que xa se dirixiu a Galicia nun sentido increpándoa, non? Para que non se sometera tan suavemente e tan fácilmente. Este é un poeta de mediados del siglo pasado, según Rosalía, casi un poeta que escribe no último tercio do siglo. Oh Galicia, Galicia, boi de palla, canta lástima ten de ti o gaiteiro, o aguión que che meten e de aceiro e con el moita forza te asoballa. No teu lombo zorrega bate malla, fasto máis monetrí que farrancheiro, e calquer podento forasteiro te bafa de vergonza sin migalla. A calima, a lleeira, eses ingratos ou víboras que postas o teu peito co ferrete te rompen mil buratos. Se o sangre teu refugas o teu leito, malas novas, malastra de insensatos, dos teus fillos o amor non tes dereito. Vamos coller outro poeta que é o poeta patriótico de Galicia, por este porque escribiu himno galego, pero non vamos coller un poema patriótico, vamos coller nun poema de montaña. Río Languese, ben se ve que es da montaña o feo fillo das varétemas e das luces desleiradas. Cando te vexo de lonxe atravesando unha gandra, non sei si sinto sudades, si o que sinto na alma. Só sei que estou demais onde me pon mala cara, que montañés cortesía está por demais buscada. O aires de troitos en de terra onde me criara, levad esta filla vosa, levad esta terra estrana. Os ríos da miña terra non ten a cara tan brava, nin parece que a ninguén
Neguen unha sede d'auga, nin teñen en vez de flores tan somente suces altas. Co teu esquivo carote e receosas miradas, pareces langueix un lobo que por versente escapa. As túas ribeiras son ben soas e ben escravas, donde o medio branso se ve pousa a garda. Río Languelle, ben se ve que es da montaña o feo fillo das brétemas e das luces desmiradas. Este era o gran Pondal, que dixo que le deran, que recibira un galego de ferro e o idioma galego, un idioma galego de ferro e outro cara nun idioma galego de ouro. Outro dos grandes poetas, estes son os tres grandes poetas nosos, chaman os precursores, e marcaron o inicio da nova conciencia de Galicia. Outro poeta é Curros Enríquez. Vamos ver estes dous poemas de Curros Enríquez. Un é precisamente tamén un poema ligado á emigración e por eso escolli. Xuramente titúlase Na noite da despedida díxome a luz do lar, doncela como me deixas, doncela me has de atopar. E da fenestra que aberta está deitou de doces bicos camán, de pulca, de longas terras pasei polo seu casal. Biqueina de amores cego, no, busqueina de amores cego, non a pude encontrar. E na fenestra que pecha está, panos de neno vimbran en queixar. Os que por mundo vades dun xuramento a fiar, os que polo mundo vades non deberades tornar. Non quero o río correr para atrás, temendo que esqueza o fin de mar. A Rosalía. Este poema lle dedica Curros Enríquez a Rosalía. Do mar por orela mirei na pasar, na frente unha estrela, no bico un cantar, e vina tan sola na noite sin fin, quinda recei pola prómera tola eu, que non teño quen rece por min. A musa dos povos que vin pasar eu, con esta dos lobos, con esta morreu. Os osos son dela que va a desgardar, ai dos que levan na frente unha estrela, ai do que leva no fico un cantar. E pasando xa do século XIX ao século XX,
collemos un dos primeiros poetas xa do século XX, dos poetas que cantan a terra cando entra en crise a vida labrega que provoca a emigración das xentes, cando xa o campo non pode soster a súa poboación, pois é precisamente cando entra en crise eso, é dicir, a vida do campo, é cando os poetas empezan a cantar o campo. Non sei quen é o que dice, era Machado, me creo que dice, se canta, dice Machado, se canta lo que se pierde. Así que no século XX, a principios do século XX, hai a gran escola burguesa de poetas virgilianos ou de poetas que cantan a vida labrega, e un dos máis representativos é Noriega Varela. Vamos ver nada máis dous poemas de Noriega Varela. O poema que unha petición dun vermiño que vai cruzando un camiño, un pequeno verme. Non me tripes cambiante, cousiña insignificante. Teño un santo a meu favor, a quen chama o lobo errante amigo, é representante das finezas del Señor. Ele está falando de San Francisco. E logo, este poema sobre eses charquiños que nun gran penedo da serra se fai como unha cunca e aí queda auga durante días despois das choivas, non? É unha breve pucharquiña sobre un enorme veneno, sin familia urbana, mirándose naquele espello, as floriñas dun carpazo, a ramaxe dun esvedro, linda pastora da naigo, as estreliñas do ceo. É unha breve pucharquiña sobre un enorme veneno. E vamos pasar, que hora temos? Rápidamente, porque estamos agardando o sentar sobre algúns dos precursores dos contemporáneos, digo, de Álvaro Cunqueiro. Sobre Álvaro Cunqueiro influyen decididamente Manuel Antonio. Si hai mariñeiros, si hai moitos mariñeiros ou algúns que sean de estación mariñeira aquí, recito o poema. Si non, pasamos adiante. Son todos montañeses, non? Ou todos de interior. Todos no, alguno no. Alguno no. Don José, por ejemplo, es de Palmeira. É de Palmeira. Pues entonces hai que leerlo. Pois vamos a recitar para Don José. Exactamente. Este poema de Manuel Antonio, un dos poetas máis puros que tivo Galicia, e dos máis dedicados poetas que tuvo Europa no siglo XX. Non creo, ademais, que houbera ningún poeta europeo no momento en que ele escribía que tuvera unha palabra tan moderna como ele. Manuel Antonio, que foi un poeta morto prematuramente aos 28, 29, 30 anos, e que o conocen como poeta de Rianxo. Ele estudiara para marino mercante,
estudiaba para mariño mercante e o seu único libro titúlase de 4 a 4, que eran as horas de garda que el tiña no barco. As 4 da tarde, supoño que sería as 4 da mañá. E dese libro é este poema. Escoitábamos o vento ríndose malévolo debaixo do seu disfraz. E tamén contou o barco a historia do piloto, a do gavieiro e a do rapaz. Vos xa sabedes todo. Iso que din as estampas do libro de Simbad. Pero ele contounos o resto. Estreaba o horizonte unha larga cuida audaz. O barco foi percorrendo as cicatrices sentimentais que lle deixaban vellos navegantes. E os adeuses que levan a vida, gravados por miradas tristes, definitivas e distantes. Un día fixo somar ca parola ceifada nos beizos e xa nunca volveu. Agora eu busco un bello mariñeiro ou unha historia do peilevote branco ou calquer cousa que se escoitábamos o vento ríndose malévolo debaixo do seu disfraz. Pero a historia do peilevote branco non a sabía o piloto nin o gavieiro nin o rapaz. Pasamos, dado a que temos moi pouco tempo xa, pasamos sobre grandes poetas do siglo XX e vamos sobre algúns non tan conocidos, pero que teñen un pulso que non queremos deixar pasar de alto, como é Lourenzo Varela, un dos poetas marxistas do noso país. Xa que non hai moitos, vamos dicir algún dos poucos que hai. A Roixordo foi o primeiro galego, ou do primeiro galego que se teña noticia que se levantou contra os nobles. Alá no século XV. Aramos sobre os mortos nesta terra e o noso pan ten un sabor de osos familiares, irmáns. O monte berra baixo do arado e chamannos os nosos dende a morte con voces conocidas. Nin marqueses, nin cregos, nin doutores fixeron as ribeiras verdecidas, nin o guerreiro coiro dos tambores. Os condados do polvo son dos mortos, e quen queira ser dono desta terra, que veñan navegando os nosos portos. Os que pidan os frutos sin labores, si non morren de seu, morran de guerra, e desta terra así serán señores.
pasamos máis dos poetas que estaban previstos e vamos rematar os poetas. Bueno, ainda queda outro poeta que está aquí en dibuixos, pero previamente vamos decir o poeta que máis influiu en todas as xentes da xeneración que está predominando aí entre este público. En Celso Emilio Ferrer, do seu famoso libro Longa Noite de Pedra, escollemos precisamente o poema Longa Noite de Pedra. Dícese que Celso Emilio escribiu este poema na cárcel de Celanova na Guerra Civil. Pero, de todas formas, a Longa Noite de Pedra é unha longa noite que Galicia arrastra desde atrás xa da Longa Noite de Pedra que foi a ditadura tamén. O teito dixamos lle dá esa volta. Longa Noite de Pedra. O teito é de pedra. De pedra somos muros e as tebras, de pedra o chan e as reixas, as portas, as cadeas, o aire, as fenestras, as olladas son de pedra. Os corazóns dos homes que ao lonxe espreitan feitos están tamén de pedra. Eu, morrendo nesta longa noite de pedra. E agora, deste poeta que aí vedes con esa apacibilidade que é tamén o que está nun busto, a quen eu conocín lá no Madrid dos anos 49, 50, cando ainda tería uns 36 anos ou 30 anos, máis ou menos. É Xosé María Díaz Castro, o poeta de Parga ou de Trasparga, que un día, cando levaban de rapaciño para ingresar no seminario de Mondoñedo, e o levaban da súa aldea dos Vilares a Mondoñedo, por este tempo, un pouco máis tarde, sabes, cando os trigos están maduros, e o levaren a Mondoñedo, el sentiu como se o levaran para o cabo do mundo, e escribiu unha das despedidas do seu val natal, da súa pequena patria, que vale tamén para todo emigrante. Poucas veces vin unha despedida tan simpática e tan emocionada como a que Díaz Castro fai neste poema o deixar a súa aldea. Xa digo, era un día de verán, un día pleno de sol, con todos os colores, con todos os cantos, con todas as chicharras cantando e todas as flores no cálido val. Luz.
Monumento a ausencia, titúlase o poema. Luz, ceo rachado, luz. Inda vexo a luz. E despois os velos. E despois os homes. E despois todo val cáliz fervendo. Naquela mañá feita para os ollos de Deus, para sempre floreceu a pudia, a xesta. Cantaron as labercas para sempre. Eu perdi entre os trigos, ben perdido, cas espigas por riba da cabeza, no carreiro longuísimo dos adeuses. Adeus. O amigo que non tuvo tempo de me encallar, para sempre xa querido. Adeus a nena de ollos como azaregos, que será nena dentro de 1000 anos. Adeus as portas, xa para sempre fieles. Adeus os montes todos, urizados de estrelas de ouro vivo, para sempre. Adeus as pedras, como rosas xa. Adeus as mans, quentinas para sempre. Que quente agora o ceo desta noite chagado pola luz daquel mencer que para sempre se fonda e non se va. Cando volve, unha das veces que volveu á súa terra, como se chama, de Díez Castro, o volver á súa terra, quizás, despois de volta, quizás, de Tarragona, onde creo que foi profesor, non? Tamén foi profesor noutros partes de Galicia, ou desde Madrid, cando xa era traductor de investigacións científicas, porque dícese de Díaz Castro que foi o galego que máis lenguas poseía profundamente, non? Dícese que poseía, que posuía, como dicen normativa, que posuía todas as linguas desde o galego e desde Galicia hasta os rurales. Pois ben, un dos días que volvía el, das veces que volveu a él a súa terra desde Madrid ou desde outras partes onde estivera antes de estar en Madrid, donde eu encontrei, ao chegar a Galicia sentiu isto, sentiu, entre outras cousas, que ao entrar en Galicia esquecía todo o olor, todo o ambiente, pero sobre todo todo o olor que houbera percibido fora dela. É singular. Ei, terra verde, e mar de orvallo, polpa dorida se as hai. As tuas portas perdín todo o cheiro alleo de ter un mar. E agora o caer no teu colo, ollo pacer a cantoar,
que extraordinaria sensación de placidez este verso final increíble que non sabemos por que nos resulta tan intenso. A placidez de oír, de entrar en Galicia, oía como pacer, é dicir, sentíase amparado, seguro, plácido, como indo pacer as vacas. E agora o caer no teu colo, ollo pacer a cantar. Bueno, despois de esto vamos a entrar rapidamente sobre a poesía de Álvaro Cunqueiro, tamén non estendéndonos moito. Álvaro Cunqueiro comeza nun primeiro libro con Mar ao Norte, que é un libro así vanguardista, como ensayando novas formas de poesía, novas formas tradicionales que vimos, por exemplo, en Rosalía e tal, e incluso en Rosalía, en uns poetas do siglo XIX, senón noutros poetas do século XX, donde ainda a gravitación do siglo XIX era grande, ou do século XIX. Un ainda que sabe que se dice século, como na súa infancia se decía siglo. Hai certas palabras que se sabe que son as palabras galegas, antigas, pero como ainda non as ten asumidas, moitas veces prefire decir palabras que se consideran castelanismos ou tal, pero as dice porque un non se atreve a decir palabras ainda non asumidas. Bueno, Cunqueiro conoceuse en un principio, despois deste libro, porque entre ele e outro poeta, Bouza Brei, descubren os cancioeiros, escriben unha serie de poemas, período do seu tempo poético, escriben cunha forma exterior parecida a dos trovadores. Realmente só o exterior, na súa forma interior, non son nada parecidos aos trovadores, e máis son poetas xa moi refinados. Non quero dicir que os trovadores non o foran, pero quero dicir que xa falan non con aquela forma directa en que falaban os trovadores do amor, e sobre todo a soedade, que son os dous polos da poesía nosa trovadoresca, cando a poesía galega estaba de moda en España. Se unha hora pode estar en Galicia en moda a unha poesía castelana ou castelana. Entonces, o galego e a poesía galega estaba de moda en España. Estaba de moda en España e en castelán casi solo se permitía en certos ambientes. Solo se permitía cantar a gestos, os cantares de gestos, os cantares de guerra de fronteira, era na época contra os muros. Solo eses estaba ben visto velos que se cantaban en castelán. Pero o amor había que cantar en galego, o escarnio e o maldecido, meterse cas xentes e tal, había que cantar en galego. Naturalmente, isto sería a niveles de e tal, pero non a niveles populares, supoño que a niveles populares tamén a agora se pertenía en castelán e tal. Bueno, pero o certo é que houve un momento en que a nosa poesía, o noso xeito de facer a poesía estaba de moda en todo o país, incluso hasta Euskadi, hasta aquí en Euskadi.
e incluso hasta o reino de Murcia, entonces, cando estaba conquistando o reino de Murcia, hasta Andalucía. Todos os trovadores e os poetas que se tiñan por delicados, entonces, cantaban en galego. Pois, en recordo daqueles trovadores galegos que foron hasta 200 os que quedamos, e moitos máis. Pois, tanto Bonzabrei como se chama de Cunqueiro escribiron naquelas pautas nas que os outros escribían, ou en pautas, que escribe o libro chamado Cantiga Nova, que se chama Lindesta. Amor de auga lixeira, muñeira, amor de auga tardeira, albeira, amor de auga fervina, cantiga, amor de auga perdida, mi amiga. Vese que son influencias de outros porque nunca nos dan sensación de realidade. Nesta outra cantiga xa é algo máis cercano porque xa está, ademais de polos trovadores, influído por Amado Carballo e a súa nova visión da terra. Hai unha illa urbana alá no fondal do mar. Ten bois de color do tempo e pastoras de cristal. Ten un río de paxaros que desemboca en canción, paxaros mornos da isla, como seus mundos a sol. Ten lúa nova e crecente e ollos para decir, ai lá. A boca tena pechada para vendimia de sal. E ten un cabelo novo, ai amor, que pelo ten, cheiro profundo de alga e saborino de medio. Hai unha illa roubada lá no fondal do mar, navegada de luceiros na noite. Nace Jehová. Sigue con esta pasión polos mundos antigos e polos antigos decires. E hai este bastante bello poema, bellido poema, que ele escribe ás donas que están pintadas na iglesia que é conocida por Vilar de Donas, entre Lugo e Compostela, e que foran pintadas alá polo século XV. E aquí xa empeza Cunqueiro, que é un poeta que non só canta a mocedade, sino que soña, que canta o soño da mocedade, o ensoño da mocedade. E aquí xa empeza a avisarnos de que vai ser un intensísimo, un desnudo poeta de amor. Estas donas que foron fai séculos moi velidas e que as vemos hoxe pintadas xa nos toca o tema da morte tremendamente. Ei, donas do Vilar, erguede os finos rostros escogidos que andan calas na corte con desoedados, hagas que prefirades velos morrer de amor. Létense en va, mes dames, de todos os amores, o vosso amor escolle, miñas donas e o
En vos ollo todas as damas que foron no país, unhas blancas camelias, outras flores de lis. Ledense en va, ou dadesme ese bico que cheira a rosas de abril do mille pico. Ou finalei chorando na miña soedad. Na mentras embellece, letens en va. Sobre as antigas damas, e sobre, xa entrando totalmente xa na temática da morte, porque el, despois de cantar a mocedade, realmente pásase a narrativa, deixa a poesía, abandona a poesía, e volve nos últimos anos da súa vida a cantar, a escribir poemas, pero xa a preocupación dele é a morte, non? Que é un dos grandes temas tamén, porque a morte sempre nos preocupou a todos. Inda os máis ledos, e quizá os máis ledos inda máis, que as xentes que a foron a seguindo ao longo da vida. E Cunqueiro, a temática da morte está moi ligada á erva. Há ese dito popular que dice, vas ir a facer medrar a erva, non? E está moi ligada a abril, é dicir, os mortos volven en abril, volven as bellas mulleres que foron, volven a abril, volven a vivir. Quitando a pucha, direiche, dei carrozas que ven. Carlota, Ofelia ou Pía, sexa un destes o de un nome ou outro. Dei carrozas que ven, súa choiva, o sol, agarda. Non deixes que o vento te leve. Morrere moi doado. Volverei inda que comento que foses. Que cinzas sexan os ollos meus. Que buscarte prometero cando volvan a rosas. O tempo vai, e ven e dirá, eu, feito de soños, sin saber quen ha morrer primeiro. Dei carrozas que ven, o corazón como a roda dun muiño días e días, sin saber quen vivirá en abril. Ti, Carlota, Ofelia ou Pía, ou xa perdido no tempo, a pucha na man, pedra por dentro, e a poeira que expuso o rastro das rosas que foron perdido no mundo. Dei carrozas. Bueno, estou vos lanzando este mensaxe de Cunqueiro, quizá excesivo, pero en fin, hai que enfrentarse ás verdades. E vamos
temos dous poemas máis de Cunqueiro, ou vamos reducilos a un. Vamos ver este último poema tamén sobre a mesma temática. Pero en que quiseres dorla, hai un Cunqueiro que asumiu a vellez, que asumiu a morte, pero sobre todo que asumiu a vellez. E hai outro Cunqueiro que inda soña, inda recorda. É que son eses dous homes que van non só en cada un de nós vive un home, senón un dous, senón que viven moitos. Somos moitos. Hubiéramos obrado na nosa vida de moitas formas distintas, mas só podemos obrar de unha, porque non temos máis con a vida. En balde lle digo que hoxe recollen as coloradas mazás e que hai que buscar as que caen da erva. Verdadeiramente como de barco. Nada apetece e de nada se lembra, preguizoso, sombrío. O seu carón vivo. E o eu que canta e volve, mira desguello para onde xace e olla como apodrecen nel os soños e os ancellos, a mocedade que foi e as sonrisas das mulleres, todo o que foi amado e recibido, todo o que foi e nunca máis será. Pero o eu que vive e anda, resiste e non esquece ren, despedíndose farto da vida, cando a vida de meu e maila súa acaben. Pero eu resucitarei, que só yo volven os que recordan. Compañeiros, ya agora pasarei a ler nada máis dous poemas meus e rematamos. Quizá é demasiado. Vamos ler aquí un conxunto de poemas pequeno. É sucesivo. A letanía de Galicia. Para darles a final de Galicia. Escribireu esta letanía cando por primeira vez os estudiantes galegos se despertaran e se rebelaran en Compostela. Facían as sentadas al ano 68 na universidade e dixen, vou escribir unha cousa que sea parecida, que sea unha réplica do himno galego, pero para ser dito, non para ser cantado, para ser dito como unha letanía. Xa que agora a xente non reza tanto o rosario, pois vamos a ter unha letanía civil. E titúlase Letanía de Galicia. Que xa digo, ten unha cola, ademais da letanía de dous poemas que leremos seguidos. En Galicia, digo eu, un
di Galicia. Galicia decimos todos. Galicia. Astos que calan din Galicia saben. Sabemos. Galicia da dor, chora a forza. Galicia da tristura, triste a forza. Galicia do silencio, calada a forza. Galicia da fame migrante a forza. Galicia vendada, cega a forza. Galicia tapeada, xorda a forza. Galicia atrelada, queda a forza. Libre para servir, libre para non ser, libre para morrer, libre para fuxir. Galicia labrega, Galicia nosa, Galicia mariñeira, Galicia nosa, Galicia obreira, Galicia nosa. Galicia irmandiña, Galicia viva ainda, recóllote da terra. Estás moi fonda, recóllote do pueblo, estás nil toda, recóllote da historia estás. Borrosa. Recóllote, yérgote, no verbo inteiro, no verbo verdadeiro que fala o pueblo, recóllote pros novos que ven con forza, pros que ainda non marcou a malla da argola, pros que saben que ti pode ser outra cousa, pros que saben que o home pode ser outra cousa. Sabemos que ti pode ser outra cousa. Sabemos que o home pode ser outra cousa. Galicia, solo terra, solo home, solo pecho, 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 murado as verbas. Non furan súa codia de escarmento. Tamén iles, ises, dixeron verbas que non son verbas, que son verbas. De tanto calar. Xa falo eu só. É xa hora de que señas toda patria dos teus, dos que gardaron a fala en que máis se dixo adeus, e señas dora de ti, e señora de falar, señora de decidir, e dona de se negar. E rematou isto. Das Día das Letras Galegas organizada para a Asociación Rosalía de Castro ao nivel que merece e de que Galicia debe ocupar dentro das nacións e dos povos no concerto peninsular, pois recordarles que tamén houve outros galeguistas, ademais de Álvaro Cunqueiro, que
recentemente finaron é que con velo ter algo deles no recordo. Reférome ao poeta Eduardo Moreiras Collazo, morreu fai 2 meses, é un actor galego que levou polo mundo adiante o teatro de Galicia, que foi Fernando Iglesias da Cholas, que morreu emigrante na Argentina tamén fai 2 meses. O recordo estes de Banceiros, que hai que telo sempre, porque o povo que non recorda os seus de Banceiros e Grexios, penso que non merece ter vivos, e Galicia non é así. Galicia sempre recorda aqueles que loitaron por ela. Con este recordo, pois nada máis, despedímonos e que o pasen vostedes ben e seguiremos durante toda a semana. Moitas gracias e hasta outro día. Non se sabe o dicho sobre o parco. Creo de buscar o único creo tirar aquí agora. Non sabía onde